Hoxe en Ata Cociña viaxamos ata México lindo para elaborar un dos seus pratos que nos saque das fajitas, burritos e demais familia. Escoitastes dicir que a berenxena crúa é tóxica e queredes saber se é certo? A resposta, en breve. Descubrimos cales son as froitas que podemos e debemos comer coas mans e recargamos as pilas cun cóctel para os máis cafeteiros. Comezamos, pasade a Ata Cociña. Hola amigos, ide pasando a Ata Cociña que hoxe temos moito traballo. Queredes saber cal é o desafío de hoxe? Acompañádeme. Hoxe escríbenos desde Cambados Nuria. Contanos que a ela lle encantan os sabores fortes. Dende que foi a México e descubriu a súa gastronomía, namorouse deses pratos. Nuria, dinos que ela na casa atrévese pois cos clásicos burritos, tacos, fajitas ou máis sinxelo, vaya. Pero gustaría animarse con algo máis. Ben, pois eu hoxe plantéxote xa non solo un prato, senón dous. Vamos a preparar dous pratos típicos da gastronomía mexicana, pero sí que un pouquiño máis elaborados. Vamos a coller un bol, porque o primeiro que vamos a facer son unhas albóndegas. Lóxicamente, pois van a ter ese punto picante que neste caso lle van a dar os chiles chiplotes. Xa falaremos un poquinho máis adiante dos dous tipos de chiles que vamos a usar. E o que vamos a facer é arrancar coa masa, digamos, das albóndegas. Ben, un poquinho de ceboleta fresca. Neste caso sí que é importantísimo cortala ben finiña, de acordo? Solo unha pequena parte, pero temos que facer pois o que en hostelería se chama unha brumoise, que ven sendo pois a paisana máis fina que poidamos, de acordo? Ben, ben finiña. E vamos integrando. Que máis llevamos a engadir? Medio dente de allo, tamén picadiño fino, o máis fino que poidamos. Sabedes que pois a cocina mexicana é unha cociña realmente pois forte, sobre todo polo uso de diferentes ajís, chiles e guindillas de diversa índole, todas bastante picantes. Pero dicirvos que o que a gastronomía ou a comida, o momento da comida máis ben, para os mexicanos é importantísimo. De feito, pois é máis que nada unha xuntanza familiar, trascende un pouco o que é o simplemente mero feito de alimentarse, non? Temos carne picada de tenreira e de porco. Eu o que fago normalmente é botar pois un 60% de tenreira e un 40% de porco. Pódense facer pois dunha cousa solo ou incluso de polo, a de a carne que máis vos guste, pero bueno, quizás esta mistura sexa pois a que queda máis homoxénea, non? Ben, chega o momento de darlle o punto picante. Por certo, comento vos que teño aquí simplemente un pouquiño de arroz bomba cocendo, que vai a ser a guarnición. Bueno, xa o temos feito, aparte non é máis que un arroz blanco, entonces isto xa sabedes perfectamente como vai. Neste caso, para esta elaboración vamos a utilizar o chile chipotle. Este chile pois é un chile que é afumado e despois guisado. Xa vedes, preséntase pois así, pois parecido como se fora un tomatiño guisado, pero por suposto o seu poder picante é incrível. Tamén moi moi picadiño. Para dentro. Todo menos a parte de arriba. Isto xa o podemos poñer para lavar. E collemos un par de tenedores para ir traballando a mistura. Vale, témolo listo. Punto de sal, lóxicamente. Vamos a engadirlle tamén, bueno, vamos traballando primeiro. E lóxicamente pois necesitamos introducirlle algún produto que o amalgame. Neste caso o que vai ser é un ovo. Metámoslle para dentro un pouco de pementa moída. Xa vos digo, como sempre, o mellor moela xusto o momento. E seguimos traballando. Cal será o seguinte paso? Pois enfariñalos mínimamente e fritilos cun pouco de... nun pouquinho de aceite. Aceite de oliva suave sería perfecto. Isto casi o temos listo. Bueno, se vos fixades os ingredientes que temos por aquí, nos restaría para esta receita, para a primeira que vamos a facer, que é o segundo prato, que son estas albóndegas, unha salsiña que faremos tamén arrancando cun pouquinho de ceboleta e unha salsa de tomate caseira, destas que se lle notan os tropezóns, como eu digo. E por outro lado, o que vamos facer é un ceviche, que o faremos prácticamente ao final, porque o ceviche é unha elaboración que hai que consumir o momento.
está cociñado con ácido, neste caso, zume de lima, co cal se espera demasiado tempo, pois podes estragar, de acordo? Engadímoslle un pouquiño de fariña na mezcla e xa vamos a empezar a formar as boliñas. Un pratiño negro. E bueno, aquí, pois, todos sabemos un pouco como funciona isto, non? Collemos unha parte de masa e vamos axudándolle cun pouquiño de fariña. Facelas ben redondiñas. Hai quen lle engade miga de pan, pan relado. Eu simplemente con este último enfariñado xa non se derfan e quedan perfectamente redondas. Vamos terminando a segunda. Xa vedes que moi sinxelo, como as de toda a vida. Xurvos que xa cheira a picante, que é unha cousa curiosa, cheira a picante. Ben, rematamos con estas albóndigas, aproveitamos un segundiño para desbancar un mito. Que hai de certo en? Sí, é certo, a berenxena crúa pode resultar tóxica. Pero bueno, con certos matices, eu comento vos, esta toxicidade ven dada porque a berenxena ten solanina, que é un alcaloide tóxico que se presenta tamén na maioría dos froitos verdes. Entón, eu o que vos recomendo, pois, por exemplo, para usar en ensaladas, que pode ser pois onde poderíamos utilizar deste xeito, darlle un breve saltexado cunha gota de aceite e unha punta de sal e estaría arranxado. E senón, pois comela cociñada. Vedes que estamos a fritir xa as albóndegas. Igual vos resulta curioso, xa moveríades algunha vez o de fritir nunha pota. E fago así simplemente porque ten os bordes máis altos que a tixola e non vamos ter pois risco de que nos emborque ou que reborde un pouquiño. Eu penso que é unha maneira boa de previr un incidente culinario. Temos aquí esta tixola na que vamos a arrancar a salsa que vai acompañar as nosas albóndegas. Vamos a ir dando unha voltiña. Ainda lle falta un pouquiño de cor. Entón, con que vamos a arrancar aquí? Como sempre, gotiña de aceite de oliva. Que te vas. E arrancamos con ceboleta fresca. Reducímola para dentro. Pois cociño ao tope. Esto deixámolo por aquí. E agora sí que lle poderemos dar xa a volta ás albóndegas. Sabedes que as albóndegas neste punto non se cociñan completamente, simplemente o que facemos é selalas para que despois non se nos desfagan na salsa, de acordo? Vou cambiar de lume, que este se adapta mellor ao tamaño. Perfecto. Areniña de sal para que non nos tome color. E que máis cousas lle vamos a botar por aquí? Do mesmo xeito que lle engadimos algo de chipotle no recheo da albóndega, tamén vamos a utilizalo para a salsa. E como vos comentaba antes, tamén esa salsiña de tomate caseira. Esquitamos un pouquiño e aproveitamos para ir cortando o chipotle. Este pratiño xa vou quitar de aquí, ou senón o que vou facer é aproveitalo con un pouquiño de papel secante para quitar as albóndegas, que prácticamente xa están. Pico o chipotle e xa quito as albóndegas. Ben, agora que estamos aquí inmersos no tema da cociña mexicana, sabedes que pois esa región de México que se chama Yucatán, a península do Yucatán, o nome lle ven pois dos tempos da conquista. Un español preguntoulle a un local como se chamaba esa zona e el respondeulle Yucatán. O claro, o que non sabía o español é que lle estaba dicindo non te entendo. Ese é realmente o que significa Yucatán. Ben, seguimos salteando aquí e sacamos xa as albóndegas. Están semidouradiñas. Perfecto. Corremos un pouco de aceite. Xa vos digo, sempre, sempre papel secante, de acordo? Unha vamos a deixar por aquí e a outra xa botamos a lavar. Un pouquinho de sitio. Esto para fora. Xa temos o prato en marcha. Seguimos salteando un pouquinho. Aproveitamos para limpar.
esto está marchando. A salsa de tomate, temos-la preto. Tamén lle podemos engadir algún queixo se as queremos gratinar ao final, pero a idea é que se termine de cociñar neste guiso que estamos arrancando. Vedes que o chipotle, aparte de darlle ese picante característico, xa vos digo que bastante picante, tingue un pouquiño tamén, é moi moi aromático. Non si, por exemplo, pois o chile jalapeño que utilizaremos na elaboración que faremos dentro dun segundiño, que é moi picante, pero quizáis pois non teña tanto sabor, ten un sabor pois parecido ao pepinillo, non tan aromático como este, tamén lógicamente polo xeito de elaboración, non? Collemos unha culler para engadir a salsa de tomate. Decirvos que, bueno, tampouco tedes que facer a salsa de tomate, podedes comprar algunha destas que hai pois estilo casero ou incluso unha fritada, un pisto tamén lle vai moi ben, simplemente facendo o arranque da cebola ou ceboliña ou cebola ou allo porro, que lle vai moi ben para o arranque, e despois o que faríamos sería engadirlle pois ese botecinho de tomate, de acordo? Veña, pasamos aquí un pañiño. Que faríamos agora? Integrar as albóndigas, levantar cun pouquiño pois caldo de tenreira, caldo de ave ou se non tedes pois auga, deixalas cocer, de acordo? Paramos un segundiño, relaxámonos e preparamos o noso trago de hoxe, misturado, non axitado. O preparado de hoxe chamase Coffee Punch. Xa vedes, temos simplemente un café de pota no que infusionamos pois mondas de laranxa e limón, unha ramiña de canela e uns cantos clavos de olor, de acordo? Entonces apartámoslo por aquí. Lógicamente resta dicir que isto levámoslo a temperatura sin fervelo, por suposto, simplemente que afumegue, e deixámoslo enfriar. Colámoslo, polo tema sobre todo dos cravos, e xa o teríamos listo. A verdad que o café, como todos sabedes, recolle moitísimos aromas. Preparamos unha copiña, neste caso unha copa de balón, e vamoslle engadir os xeos. Isto o que sería pois un café con xeo aromatizado. Poñedelle bastante xeo para que quede ben ben fresco, de acordo? Servimos. E máis ou menos, e o que vamos a facer é simplemente decorar cunhas cantas rodaxas de mandarina. Normalmente adoitanse colocar así, que medio queden afundindo, de acordo? O que vamos a facer agora é cortar a palliña. Para adecuala o tamaño da nosa copa. E listo, trago preparado. E que tedes o trago de hoxe, Coffee Punch. O que estamos preparando agora é o ceviche de langostino. Decirvos que normalmente o ceviche, o clásico, faise con lubina ou con algún tipo de peixe blanco, pero digamos que a receta se estendeu a moitísima máis elaboracións. De feito, falando de ceviche, podo vos comentar pois un pouco a orixe da palabra. Dícese que ven da palabra cebo, que desde moi antigo se utilizaba para falar da comida en ton despectivo, sobre todo polo tema de escaso. Entón, pode ser que debido a esos pequenos liscos nos que se adoita cortar pois tanto o peixe como o marisco para facer os ceviches, pois recorde un pouquiño a esa terminoloxía, non? Imos colocando deste xeito. Decirvos, como vos adiantaba un pouquinho ao principio, que o ceviche cociñase por medio dun ácido, non leva calor en ningún momento, simplemente é o ácido, neste caso, da lima. A parte dos ácidos, lógicamente, pois o que llevamos a engadir son moitos máis aromas, parte da súa reladura, un pouquinho de chile jalapeño cortado ao momento, e si decirvos que, como os adiantaba tamén antes, a lima, o zume, hai que botarlo pois un minutinho antes de servilo, senón digamos que cociña de máis e pasa de punto. Realmente é un método de cociñado como outro calquera. Entonces témolo deste xeito, engadimos un pouquinho de flor de sal e vamos a cortar un pouquinho de jalapeño. Vamos a cortar tamén o máis finiño que poidamos. Intentar facer a paisana máis fina que podamos.
faremos é distribuílo por riba do noso marisco neste caso. Xa vos digo que son chiles moi potentes, sabedes a pouquiña cantidad que lle boto, e xa vos digo que é máis que suficiente. Isto podemos retirar. Perfecto. Vamos a poñer esta racionciña, quizás para que non nos quede un pouco perdido aquel dali arriba, vamos a poñer medio máis. Perfecto. Un pouquinho máis de chile este tamén e unha areniña de sal. Listo. Paso un feito. Que lle vamos a engadir agora? Pois vamos a engadir os aromas cítricos. Como? Pois con reladura. Neste caso, por suposto, lima, que é o ácido que vai elevar a continuación. Un poquinho de reladura de lima e mandarina. Fixadevos que son todo matices, vale? Son moi pequeniñas cantidades. E simplemente un pouquiño de pimenta roxa. E que faltaría para rematalo? Unha gotiña de aceite de oliva e o ácido que eu vos decía, nese caso o zume de lima. Vedes que xa temos aquí tamén as nosas albóndegas xa integradas na salsa. Cambieinas de tixola, puxen nunha máis pequeniña para que estuveran máis arrexuntadiñas e para que subira un pouquiño o volumen da salsa, de acordo? Pero xa estemos prácticamente rematadas, co arroz que tamén apaguei aí un chisco. Segundo prato listo, primeiro prato en proceso. Vamos a adicionar de boas maneiras e volvemos ao empratado. Olivas e cereixas cómense coa man. Debemos evitar tragar a caraguña, non ser que queiramos saber cantas persoas na sala saben facer a manobra Heimlich. Por outro lado, decirvos que as cirolas tamén se poden comer coa man. A hora de desfacerse da carabuña, o ideal é, cando a temos na boca, chuspila no puño pechado e botala discretamente nunha esquiniña do noso prato. Por outro lado, falando das mandarinas, tamén se poden mondar e comer coa man, pero inda que se faga así, síguense chamando mandarinas, non mondarinas. Imos ao empratado, xa vedes que estou utilizando unha forma cuadrada. Agora o que vamos a empratar é o prato das albóndegas, por xa sabedes que o ceviche é botar a lima e leválo á mesa de empratado o momento, de acordo? Agora que estamos aquí embriagados de cociña mexicana, sabedes ese de que están dos mexicanos aí sentados ao sol, e lle di un a outro: manito, teño a petrina baixada. E dille: non, pois xa me echarei mañá. Veña, está arriba de arroz, xa sabedes como funciona isto, forma perfecta, e vamos a empratar, aproveitando dúas culleres. Eu coido que con tres vai a ser máis que suficiente. Un pouquinho de salsa. O que fago é napar un pouquiño as albóndegas, pero neste caso non me gusta manchar o arroz, para que se note a diferenza de cores, de acordo? Vamos a rematar cunha herbiña, neste caso Romeu, veña. Unha ramiña de Romeu. Que remata deste xeito. Gotiña de aceite de oliva. Temos este prato listo. Imos agora co remate do ceviche. Xa va de saber que é cuestión dun segundo. Retiramos isto, acercámonos ao pratiño, collemos unha lima, a vamos a cortar, e simplemente unhas gotiñas por riba. Isto prácticamente o momento de facelo, pois os 30 segundos, un minuto, xa empezamos a ver como o ton da carne cambia de cor. Isto quere dicir que se está cociñando. Realmente é un método de cociñado, inda que non enseñe aplique calor. Tamén a súa gotiña de aceite de oliva.
Perfecto. Unha herbiña fresca. Vamos a usar un par de folliñas de perexil. E aí temos. Lavamos un poquinho as mans e ímonos ao empratado. Aquí temos o noso menú de hoxe. De primeiro, ceviche de langostinos. De segundo, albóndigas con chiplotes. Coido que quedarás contenta. Un plato non, senón dous. Desafíos como estos son os que precisamos aquí para seguir facendo programas. Espero vos no vindeiro programa de Ata Cociña.